alumnos de quinto B, Nocepe y Esmirandas de Ares, eliximos a obra titulada O Arco da Vella, 1934, do autor Xerardo Álvarez Limese, por ser un poema relacionado coa auga e por ter unha moi boa sonoridade. Dende o Piñeiredo, de Vila do Viña, o Arco da Vella, e que o seu beber, e tanto se te tiña que fixo xo lindo unha voz de anduriña, e foi dunha sella no río caer. O sentir da auga a caricia leda, espallouse neua pola tarde mor, e enchéndose dela, colgou na robleda, seu pano de cores tinguido de sol. O pasmo das xentes del lle preitecía, que o frescor da auga non lle apetecía, e como as gabanzas lle sentaban mal, voltou pouco a pouco con gran señoría, ruindo do río cara ao Piñeiral. Thank you.